Neste capítulo viaxaremos á provincia de Lugo, a coñecer o Entroido de Ribeirão, máis concretamente en Santiago de Arriba, no concello de Chantada. Cada ano, no domingo que chaman o Lambedoiro, volven á rúa os seus personaxes tradicionais, os volantes, os mecos e maragatos. O maragato peliqueiro é esa figura que ides ver cun cráneo de rumiante, que é o gardán do Entroido. Protexe aos personaxes e vigila que todo se desenvolva con orde. Antigamente, o seu papel era infundir medo. Canto máis respeto provocaba, mellor cumpría a súa función. E a verdade é que mete medo. Esta tradición foi recuperada polos veciños no ano 2000, grazas a moito traballo e investigación. O personaxe máis recoñecible é o volante, que representa ao señor feudal, mentre os maragatos fan de criados. Os volantes levan 22 campañiñas de gando, colocadas como unha escala musical, que só soan ben cando se danza cun ritmo moi preciso. O mellor é que vexamos a seguinte montaxe, non si? Pois sí, mas antes de nada queremos agradecerlle á Deputación de Lugo pola cesión de imaxes. Con vos, o Entroido Ribeirão. Volantes, mecos e maragatos volven este domingo, Lambedoiro, a Santiago de Arriba para dar comezo o Entroido Ribeirão. O meu personaxe é Maragato Peliqueiro, que é o guardián do Entroido. É o que se asegura que a xente non se meta cos personaxes do Entroido, abrir camiño cando non o hai, abrirlle paso a ese volante. Antigamente, este personaxe que facía é infundir medo. Canto máis temor tuvera, moito mellor. Os veciños recuperaron esta tradición no ano 2000 froito dun traballo de investigación que manteñen aberto. Eu nestes momentos estou vestida do personaxe do volante, que tal vez sea o personaxe máis coñecido do Entroido Ribeirão. Os antropólogos identifícano co señor feudal, o rico que ten os seus criados, que son os maragatos, que era o que cobraba os impostos. Os volantes levan 22 campaíñas de gando coas que se fan notar. Van compostas como se fora unha escala musical, hai machos e femias, e entonces hai que danzar a un determinado ritmo para que esas campaíñas sonen todas ao mesmo golpe e den esa tonalidade e ese timbre que é espectacular escoitar.